Recordamos un suceso bastante preocupante e esperemos que a persoa que resultou ferida de gravidade pois poida sair adiante. E, bueno, a actuación dos servicios de emerxencia foi moi rápida e, bueno, esperemos que pois poida sair adiante, non, despois destas lesións que ten. E ele estaba aí arriba e xa o sacaron un veciño porque o sintou gritar, porque ele pideu auxilio, ele estaba un pouquinho máis para lá e a nós chamounos o señor que estaba arriba co tractor e nos dixo vinde para arriba cos hermanos, un deles colleu no toro e cando chegamos xa estaba ali deitado, que pasa que custaballe moito respirar. Serafín, ese é o boi, non? Sí. Vémolo ora tranquilo, pero esta mañá non estaba tan tranquilo. No, andaba a cancelo, o boi non hai que se arrima a ele. O dono, pois andele, sin vara, sin nada, jancho por atrás. Eso que o boi non ten cornos. No, o boi é manso. Vos escoitaste os berros de Manuel? Sí. Xa o sentín eu, despois chamei ao compañeiro e baixamos o contador. Xa eu sacaron o boi encima dele. Tuxino para arriba, dixe, ti ponte ao lado, e o bote levando pouco a pouco. Chamamos a Protección Civil, nada máis sacalo de onde estaba tirado. Non sabes que facer, se o moves malo, se non moves peor, pero logo chegaron eles e depois xa non foi ningún problema. Pudo ser peor, que se non chega será bien rápido, desarmo ali no regato, desarmo en vida, piso completamente. Me contou, bueno, a min casualmente que o invisteu por atrás, a aberta de unha dos veciños que cos gritos que eu pois estaba dando non de auxilio, pois foi a salvación, non? E aínda o boio estaba investindo no chan, non? Nós cando chegamos non lle podíamos tocar, porque claro, ele estaba moi dolorido, entón cando máis lle tocáramos piorara. Donde tiña dor? Do cuello todo hacia baixo, hacia a columna. Canto tempo tardou en chegar a asistencia? No, rapidísimo, porque normalmente os que viñamos para arriba se íbamos chamando xa ao 061. Fixera algunha vez algo parecido o boi? No, que sepa eu, no. E Manuel que vos dixo? Manuel dixo vos que eso, que se arrimara mellor demais, non? Me cago que se arrimou. A vaca andaba en celo. Pero andaba en celo, non hai quen se arrimou co boi. Son cousas que pasan, son animales. Se non chega a ser por vos, a mellor morría ali. Non, ele non podía fazer máis nada máis que o último que pudo facer foi gritar, chamar, hasta que o oímos, e nada máis, porque estábamos, non? Se nós hubiéramos salido, pois aí estaría tirado, máis pisado ou máis golpeado, vai ter que saber. Xa digo, as lesións, bueno, porque nos comentaban tamén os médicos eran importantes, non? Sabedes algo de como está agora? No, ahora mismo non temos noticias de como está.